O Colexio de Noalla, a súa AMPA e o Concello de Sanxenxo camiñan da man no proxecto Meteolanzada. A iniciativa tecnolóxica pretende formar o alumnado de educación primaria en dous ámbitos, a meteoroloxía e a enxeñería. Esta mañá, as tres partes asinaron un convenio de colaboración. Creo que compartimos os tres a idea de fornecer unha comunidade educativa que intente avanzar e que intente alcanzar eso que nós pensamos que é a educación do futuro, non? Que participando entre todos para crear esa cidadanía do mañá. Entonces, particularmente dende o CEIB Noalla Telleiro, sempre apostamos moito polas tecnoloxías. Co proxecto, o alumnado do centro encargarase da montaxe dunha boia oceanográfica e dunha cámara web. É unha boia oceanográfica das que están cerca da costa, que nun principio vai medir a temperatura da auga. Estase traballando con centros de investigación en medir tamén a altura de onda cun acelerómetro. Despois tamén haberá unha cámara que este apuntando á Playa da Lanzada, pois que é un servicio que nos piden moitas veces os surfistas e os turistas, pois que queren ver cales son as condicións da playa, pois para elexir, pois por exemplo, o sitio onde van a hacer surf ese día ou o que fora. Unha vez rematada esa fase, a idea é crear unha aplicación na que poder consultar todos os datos. O proxecto non remata aí porque a intención é que o resto de centros educativos do Concello se vayan sumando, incorporando tamén datos doutros areais sanxenxinos. Para que o proxecto siga medrando, o Concello de Sanxenxo comprometese a aportar 12.000 euros. Creo que é unha cosa moi boa, que nos chamou moita atención en positivo, e por eso decidimos pois, apoiar. Non? Aparte, eu creo que van a poder participar tamén outros colexios. Entonces, bueno, nos temos 6 colexios de primaria, creo que esta é unha iniciativa que hai que apostar, vamos, eu creo que non solamente isto, outras iniciativas que teñen os colexios, hai nas que apostar o futuro noso, está nos nenos. Unha vez en marcha, a idea é difundir o proxecto de Meteolanzada en diferentes foros e congresos tecnolóxicos.